Aguiño vivirá 4 días de festa na honra da Virxe do Carme. Comezarán o sábado 13 cunha xornada dedicada a nenos e mozos. O domingo terá lugar a tradicional sardiñada e pola noite o pregón a cargo dun artista ribeirense que dará paso ao concerto de Pili Pampín. O luns o prato forte será a Orquestra París de Noia, mentres que o martes día do Carme terá lugar a tradicional misa e procesión. O sábado temos unha festa un pouco máis juvenil pola noite. O domingo teremos o pregón cunha artista daqui de Ribeira. Tenemos unha noite máis, digamos, para unha edad máis adulta. Despois o lunes temos a Orquestra París de Noia, de noite. E o martes teremos o grupo Tania Beiras, máis a pirotecnia resúa cos tradicionales fuegos. O martes pola mañán, a eso das 11:30 será a misa pola Virxe do Carme e teremos despois a procesión marítima. Como novidade este ano, o Concello porá a disposición do público un catamarán para que as persoas que participen na procesión poidan acompañar tamén a Virxe do Carme no seu percorrido marítimo. Vamos a ter un catamarán aí para acompañar a Virgen do Carme de 200 personas que irán a bordo, apartando as embarcacións de Aguiño, de Palmeira, de Corrubedo, de Castiñeiras, acompañando a procesión como sempre. Irán dar a volta a de sempre, a altura da Forcadiña, un poquinho máis, hasta chegar ao puerto. Hasta traslados, depois imos andando todos, levar a Virgen do Carmen hasta a súa iglesia, e despois, ao rematar todo, estará o catamarán aí para salir unha volta máis, hasta a Forcadiña ou un poquinho máis. A preferencia é para aqueles que veñan na procesión, é importante deixar isto claro porque non consiste en chegar ao muelle primeiro, senón aqueles que acompañen a Virxen van a poder subir primeiro no barco. Este roteiro, porque ao fin e ao cabo é como se fora unha ruta que vai acompañar a Virxen, pero despois ao volver vai facer unha ruta tamén un pouco máis corta de tramo marítimo. Dende o Concello agradeceron o gran labor da Comisión de Festas que traballa durante todo o ano para facer posible estas celebracións.